Feiras internacionais vencelladas ao turismo e campeonatos de atletismo marcaron a actividade de Expo Ourense en 2023. O arquitecto carballiñés Fernando Blanco propón a creación dun cruceiro para a rotonda de entrada á vila. O festival Outros Países, Outras Músicas terá lugar este sábado no Templo da Veracruz. Case un centenar de vehículos danse cita no terceiro rally da comarca do Carballiño. Ola a todos, moi boa noite, como están? Comezamos hoxe facendo un repaso pola intensa actividade da Fundación Expo Ourense no pasado ano 2023. Así, hoxe o seu padroado reuniuse e presentaron a memoria de actividades deste pasado ano. E tamén eles puideron coñecer cal é a previsión de actividades para este 2024 e para o 2025. Así, este pasado ano foi un ano intenso en canto a actividade tanto feiral como tamén deportiva, sanitaria e acollendo outro tipo de iniciativas. Facemos un repaso. A Fundación Expo Ourense presentou esta mañá a súa tradicional memoria anual, neste caso do período correspondente ao 2023. Foi un ano intenso, cheo de actividades que pasan dende o eido feiral a actividades formativas, institucionais, internacionais, sanitarias, deportivas e fomentando o emprendemento. No que queda patente que Expo Ourense é a casa de todos. Un espacio de colaboración público-privada na que todos temos o mesmo obxectivo, o desenvolvemento socioeconómico de Galicia en xeral, da nosa provincia de Ourense en particular, a través de organizacións de citas únicas que fomentan a competitividade das nosas empresas e que facilitan contactos internacionais, sobre todo en sectores estratégicos como o termalismo, a enogastronomía, a industria funeraria, o turismo activo ou a automoción. Expo Ourense organizou un total de 10 feiras. O principal fito do ano foi, sen dúbida, a celebración de Termatalia no Uruguai no mes de outubro. A outra cita feiral internacional do ano foi Xantar, Salón Internacional de Turismo Gastronómico. O primeiro Salón do Vehículo Clásico celebrouse no mes de xuño e tivo tan boa acollida que xa se converteu en cita fixa do calendario. Organizaron en 2023 outras 7 citas feirais: Previsel, Caroulet, Ourense Vinis Terrae, Anticauria, Salón do Automóvil Novo e de Ocasión e Sportur Galicia. E porque todas estas actividades que se realizan aquí en Expo Ourense suponen un potencial económico e unha gran importancia para todo o sector empresarial de la provincia. Quisiera reafirmar nuestro compromiso desde el Concello de Ourense con este espacio y con todas las iniciativas que contribuyan al desarrollo y prosperidad de nuestra ciudad. Seguiremos trabajando de la mano con todos ustedes para asegurar que Expo Ourense continúe siendo un motor de crecimiento y una ventana al mundo para nuestra comunidad. Muchas gracias a todos. Dende finais do 2017, Expo Ourense conta cunha pista de atletismo cuberta. No 2023, 2 campeonatos de España de atletismo, campeonatos de adestramento doutras disciplinas deportivas, como hóquei sala ou ximnasia rítmica, déronse cita alí. No 2023, Expo Ourense fixo un importante esforzo en prol da formación. Un ano completo e satisfactorio para sentar a base e seguir traballando en 2024. 30 años después, pues la reflexión es que esto ha sido un éxito. Estamos, la verdad es que más que satisfechos por aquella apuesta que se hizo y sin duda pues es necesario poner en valor todo lo que se ha logrado en los últimos años y también en este último. 2 ferias nuevas, más público, más expositores. Digamos, lo único que podemos decir es que ha sido un éxito la historia de Expo Ourense. Estamos dende a Deputación, dende a Xunta e dende os concellos a colaborar, non, para que ese éxito de promocionar a nosa provincia
Ourense pois sexa un froito desa colaboración de todos. Polo tanto, eu como representante da Deputación, vicepresidenta da Deputación de Ourense, dende logo o apoio é totalmente incuestionable e seguirá sendo a esta recinto feiral, a Expo Ourense e o seu equipo. Polo tanto, bueno, afondar nesas felicitacións, neses agradecementos polo voso facer. Vimos de coñecer a programación xa de 2024-2025, vimos de celebrar o padroado fai escasa hora e, polo tanto, preséntase un futuro, eu creo, esplendoroso a Expo Ourense, que esperemos que sexa un fiel reflexo do futuro que debe ter Ourense. Xuntos, como facemos aquí en Expo Ourense, entre todas as administracións, diferentes ideoloxías, sector empresarial, público, privado, a banca, pois xuntos é moito máis doado. Espero que sexa un fiel reflexo do que debe acontecer para Ourense. Eu tomo boa nota tamén para o sector comercial na Comunidade Autónoma. E volvemos hoxe a falar do Carballiño e do novo pacto de goberno entre Partido Socialista e Partido Popular. Comeza así a andar esta nova alianza e están xa negociando a división de concellerías. O novo goberno do Carballiño entre o Partido Socialista e o Partido Popular comeza a andar. A Asamblea da Militancia Socialista deu o apoio a este proxecto con algunhas reticencias e algún voto en contra, pero cunha maioría que permite continuar. Por outra banda, xa se iniciaron as negociacións para o reparto das distintas concellerías, que se darán a coñecer nos próximos días, sendo os novos integrantes amosando inicialmente interese polo medio ambiente, medio rural e deportes. Ademais, o portavoz popular pasará a ser o primeiro tenente de alcalde durante 2 anos, ata ocupar a alcaldía por 3º ano. E falamos agora do Carballiño e Maside, da rotonda á altura da Fontela, de entrada a estes 2 municipios. O arquitecto carballiñés Fernando Blanco propón a estes 2 concellos e a outras administracións unha escultura para adornar esta rotonda. O arquitecto carballiñés Fernando Blanco propón aos alcaldes do Carballiño e Maside a instalación dunha peza escultórica para o embelecemento da rotonda que dá acceso á vila. Para ambos alcaldes, todo o que sexa mellorar este acceso será ben acollido, pero consideran que será necesario falar con outras administracións, xa que a titularidade da mesma é do Estado. O seu proxecto consta dun cruceiro de pedra con 13 pezas que será o máis alto do mundo, alcanzando unha altura de 9 metros. Sería un cruceiro abstracto, un tótem contemporáneo, un preámbulo da Veracruz. Sí, bueno, non é tan grande, é espectacular. Entón é unha ocurrencia que vende moi atrás, a figura está concebida nos anos 80 ou así, como escultura, pero sempre soñando cunha versión abstracta dos cruceiros tradicionais. Entón son tamén escultora e pintora, entón fago abstracción, non fago representacións figurativas. O que fixen foi un cruceiro abstracto que acaba na cima, e que vedes algunha imaxe, nunha cruz, non? Que señala ao tempo as direccións dos puntos cardinais, o norte e demais, non? Entón, eso iría situado casi no centro da rotonda, recollendo a presión das rúas todas que chegaría a autopista, a autovía que ven de Maside, a clásica de Ourense, a que vai para Pontevedra, e a entrada e salida do pobo por este outro lado. Entón, actuando como un eixo de atención, o tempo ten construído en pedra e quere ter memoria e introducir a visión da Veracruz que se ve lá no fondo a torre emerger, non? A Veracruz é a nosa esencia, non? E claro, aparece a torre ali tirando dos edificios para arriba, como aconteceu, non? Pero é ese o plan, sabes? Entonces, claro, a gestión agora está concebido que faga a fábrica que faga, a maneira de poñela, a solución técnica, o costo está previsto. Falta
a decisión final de si asume o Concello a promoción ou Fomento Carreteiras de Galicia xa viron o proxecto e aceptaron, igual financia, non falta ese paso final nada máis, sabes? E falando da Veracruz, mañá sábado teremos un concerto de corais, unha nova edición do festival Outros Países, Outras Músicas. Un ano máis volve o festival Outros Países, Outras Músicas. Este evento, organizado polo Coro de Cámara Música Viva do Carballiño, terá lugar mañá sábado ás 8:30 da tarde na Igrexa da Veracruz. Un marco incomparable para un evento que conta xa con tradición e esforzo. O festival, como é o de outros países, outras músicas, que parece que naceu onte e xa leva 9 anos. Un festival que nos permite pois facer un percorrido no tempo, no espacio, e a verdade é que é moi diverso. Eu penso que é un festival moi atractivo para a xente que acude a disfrutar del, e se fai nun marco incomparable como é o Templo da Veracruz. Este ano, como ben sabedes, pois son 150 anos do nacemento de Antonio Palacios. Para nós tamén é un motivo pois non só de orgullo, senón un elemento de atracción turística importantísimo para o Carballiño. Este tipo de eventos nese marco incomparable pois tamén o que fan é darlle pois ese valor, ese recoñecemento, e dende logo pois que a xente se poda chegar a disfrutar da música nese espacio único. Outros Países, Outras Músicas, nada máis e nada menos que a 9ª edición. Xa máis que consolidado polas súas raíces, pola súa enerxía, pola súa ilusión, que Antonio sempre nos enche desa enerxía que leva. E, bueno, para a Diputación colaborar nun acto, nun evento destes, pois é fantástico. E máis se fai con outras administracións, xunta, co Concello, pois é unha maravilla. Cumple os obxectivos da Diputación, que é manter o legado cultural e potenciar para que a xente se anime á creatividade e ao goce da nosa cultura, e que máis que con música ao vivo, cun repertorio que pois moi global. É algo que tamén nos encanta, que a xente poida escoitar repertorios moi particulares. E, bueno, dar as grazas pois a todas as entidades e, sobre todo, pois aos auténticos protagonistas que son eles, as corais e a xente que o fai realidade, como Antonio Rei, presidente do Coro de Cámara Música Viva, anunciou a programación para este evento, que este ano contará ca presenza da coral A Torre de Maside, o coro feminino de voces de San Simón de Cacheiras de Teo, e para rematar o concerto actuará o coro organizador. Este ano imos invitar a dúas corais que son, aparte de boas corais, son corais amigas. Concretamente invitamos a Coral A Torre do noso veciño municipio Concello de Maside, e o coro femenino de voces San Simón de Cacheiras de Teo, da provincia da Coruña. Dúas corais cunha trayectoria e con un currículo interesante, e que van a participar con un repertorio que está digamos, adaptado o noso desexo de que sea este tipo de festival. Son obras incluso con arranxos de compositores galegos, compositores estranxeiros, empezando polo coral, por exemplo, da Torre, que ten unha presentación con unha obra vasca que titula Agur Jaunak, de un compositor guipuzcoano que se chama Pedro Azpiazu. Despois va el Beberum, del compositor argentino Dante Andreu, el bolero Alma, Corazón y Vida, de Adrián Ramos, un compositor peruano. El zorongo, iremos a Andalucía y escucharemos un zorongo con letra de García Lorca. Compañeira, unha obra composta por José Luis Rivas, excomponente de Fuxan os Ventos, con arranxo de Xulio Domínguez. E xa para rematar, unha obra do compositor galego Ángel Viro, que son os gregos e os taberneiros. Este coro está dirixido por Carlos Cortés González. O coro femenino de San Simón de Cacheiras nos va a presentar unha obra de Guastavino,
que es un compositor nacido en Valencia, pero con nacionalidad argentina, Los surcos del amor. Pasará despois a unha obra de Leonard Cohen moi coñecida, como é Aleluya. Escoitaremos tamén a famosa obra Carés sur l'océan, de los niños del coro. Pasaremos a Vicente Portobelo, de Manuel de Dios, compositor orensano. Iremos hasta Portugal, escucharemos o coro de As Maxadeiras, e xa para rematar é Jamba, que é unha canción tradicional zulú. Está dirixida por Beatriz Álvarez Germil e acompañará un pianista, Simona Moseva. E el coro de cámara Música Viva pois vai interpretar tamén un repertorio tamén variado. Iniciaremos con el Gabriel Soboe de la película A Misión, del compositor americano Ennio Morricone. Pasaremos al Padre Nuestro del padre Lorenzo Ondárroa, Ojos Brujos, versión coral del compositor cubano Electo Silva. Iremos al Nocturnio, una obra de Rey Rivero. Esta fue una obra obligada que llevamos al certamen de corais en Vila de Arbo, que este año, por cierto, creo que no lo sabes, conseguimos nuevamente un segundo premio en ese certamen. Iremos con Bangolo, que es una canción haitiana, pero que hace referencia a un rey de Angola. Y ya para rematar, el Only Time, que creo que es de una compositora irlandesa y cantante que se llama Enya. Y está dirigido el coro por nuestro amigo y compañero Cristian Casas Hernández. En os deportes, case un centenar de vehículos participan na terceira edición do Rally Comarca do Carballiño. Esta mañá facían as verificacións técnicas na rúa principal e Praza Maior, para dar así o pistoletazo de salida ás 8 da tarde. Mañá sábado teremos 2 tramos máis. As estradas dos municipios do Carballiño, Boborás, Piñor, Maside, Leiro, San Amaro, San Cristobo de Cea e Amoeiro serán escenario da terceira edición do Rally Comarca do Carballiño durante os vindeiros días 21, 22 e 23. Baixo a organización da escudería JLB Motorsport e o patrocinio de diversas entidades. O rally contará con 2 etapas, unha o venres e outra o sábado. Son 2 largos e 3 patas. Vamos facer un rally que esperemos que salga todo ben, que consta de 2 etapas. Unha que é o viernes, que facemos as verificacións técnicas aquí na Plaza Maior, e pois os coches irán todos a Veracruz, onde facemos o parque cerrado, e ás 8 da tarde terá lugar a ceremonia de salida, e irán para realizar un tramo urbano que facemos aí na zona do Parque de Carballiño, que, bueno, o ano pasado non saliu moi ben, esperemos que este ano salga un pouco mellor. Despois os coches volverán para o Parque da Veracruz, onde estarán custodiados toda a noite. Despois o sábado comenzamos ás 8 da mañán, ca salidas dos coches outra vez do Parque da Veracruz, van ao Parque de Traballo, que está situado na zona do... como é? A avenida do Arenteiro, aí ao lado do río, onde se fixe todos os anos. E despois xa darán paso as especiales de San Amaro, un especial que este ano cambia un pouco, e dai irán ao tramo que denominamos como Pan de Cea, que termina no Monasterio do Seira. Despois xa veñen a asistencia e volven repetir ese bucle, e despois xa tarde xa farían os tramos de Leiro Boborás e Amoeiro Maside. Eso é o que sería o funcionamento do rally, donde terá máis a hora prevista de chegada a Veracruz ás 9:10 da noite. Esta mañá comezaron as verificacións técnicas no centro da vila. Os vehículos concentráronse na Veracruz antes da saída oficial do primeiro tramo desta noite. Mañá sábado, cun formato máis compacto que a tempada pasada, haberá 2 tramos de dobre paso pola mañá, San Amaro e Pan de Cea, e outros 2 pola tarde, Leiro Boborás e Amoeiro Maside. O parque de servicios estará situado na avenida do Arenteiro como nos últimos anos e o parque pechado na Praza da Veracruz.
Bueno, o rally preséntase bastante ben, ten 5 treitos bastante complicados, pero bueno, malo será que o rally da casa non o leamos quitado para diante. Bueno, o meu coche é un BMW, un M3, ten 360 cabalos de serie, bueno, ten unhas modificacións aí, unhas pouquiñas, que non se pode dicir o truco, pero bueno, ten algo. O coche é un coche de tracción traseira moi difícil de levar, pero bueno, a ver se acabamos o rally. O clima, se está seco, sí que vai ser para este coche, bueno, o trazado é zonas moi sucias e zonas moi rápidas tamén, e hai que compensar unhas coas outras. Nada, este rally nós chegamos como líderes do volante, vámoslo tomar con calma, xa que nunca o demos terminado, participamos en 2 ocasións, é o rally no que debutamos, bueno, a climatología parece que vai ser favorable, pero con todo é un rally moi complicado e tomarémoslo con calma. Bueno, son tramos que se tenden a ensuciar, aínda que a priori teñen bo asfalto, co paso dos coches terminan collendo bastante terra as cunetas e hai que ter cuidado con eso. Bueno, o noso coche é un coche de serie, por reglamento da Copa do Volante FGA ten unhas limitacións, prácticamente é un coche de serie e simplemente equipa unha suspensión un pouquiño mellor e uns neumáticos de competición. Vamos todos iguales e é unha Copa no que prima a pericia ao volante ante a mecánica. Son do Concello de Rois, levo desde o 2006 correndo con varios coches. Ahora nesta edición vamos correr con un Ford Fiesta. É bastante antigo, pero bueno, esperemos que dea un pouquiño de guerra. O tempo parece un pouquiño inestable, pero bueno, esperemos que faga sol, ou neso é o que contamos nós. Os tramos son bastante rápidos, por noso gusto, pero bueno, son para todos iguales, esperemos disfrutalos moito. E hoxe, día 21 de xuño, é o Día Internacional do Yoga. Ten o obxectivo de dar a coñecer os beneficios que esta disciplina milenaria aporta ao noso corpo e á nosa mente. O yoga é unha disciplina antiga que se orixinou na India e que axuda aos seres humanos a desenvolver maiores habilidades físicas, mentais e espirituais. A través desta práctica pódese conseguir a unión de corpo e mente, o que contribuiu a que moitas persoas en todo o mundo vexan o yoga como unha rutina máis que fortalece e contribúe a un mellor estilo de vida. En canto á previsión meteorolóxica para esta fin de semana, teremos estabilidade e as temperaturas xa estarán máis altas. 10 graus de mínima no Carballiño e 28 de máxima. Máis calor na capital do Ribeiro, 12 graus de mínima e 29 de máxima para dar a benvida ao verán. Isto foi todo por hoxe. Recordamos de que poden seguir informados a través da nosa página web www.badalnovas.com ou, se o prefiren, a través da nosa página de Facebook. Recordamos tamén que a farmacia de garda para esta fin de semana será a de Lola Campos, na rúa Calvo Sotelo, número 16. Nos volvemos de novo o vindeiro luns con máis información. Pasen moi boa fin de semana. Feiras internacionais vencelladas ao turismo e campeonatos de atletismo marcaron a actividade de Expourense en 2023. O arquitecto carballiñés Fernando Blanco propón a creación dun cruceiro para a rotonda de entrada á vila. O festival Outros Países, Outras Músicas terá lugar este sábado no Templo da Veracruz. Case un centenar de vehículos danse cita no terceiro rally da comarca do Carballiño.